Sí, como diste, un día histórico. Temos moita ilusión por comenzar esta tempada que iso é histórica para todos nós, para o clube, e con moitas ganas de afrontalo coa máxima ilusión e sabemos que vai ser moi exixente. Somos moita xente feita aquí como se di aquí, na Madroa, e ao final pois é moito orgullo estar agora en segunda división todos xuntos, é algo pois que ten que encher de orgullo ao clube tamén. Bueno, a pretempada creo que foi unha pretempada bastante boa para coller ritmo, como son as pretempadas, pero creo que estivemos bastante ben. Pois agora contra o Cádiz, que xa está aí, pois eso, o que fixemos durante toda a pretempada, que coller ritmo, pero non é o mesmo que o ritmo da competición, entón vai haber que apretar, non nos podemos relaxar, temos ganas de afrontar xa o primeiro partido. Bueno, nervios creo que non, é máis ilusión que nervios. Quizáis podíamos ter máis nervios a tempada pasada nos partidos de playoff que nesto. É unha experiencia que temos que vivir. Home, os primeiros partidos pois igual hai algo de nervios ou máis que nervios ilusión, pero eso irá calmándose durante o suceso dos partidos. Bueno, a afección simplemente agradecerlles o apoio que levamos tendo todos estes anos. Creo que co Fortuna volcanse moito tamén, non é fácil polos horarios, neste ano que son días de partido seguramente luns, venres, pero agradecemoslle moitísimo todo o apoio, de verdade. O ano pasado foi increíble o apoio que tivemos durante todo o ano e ao final no playoff aínda máis, entón simplemente unha mensaxe de agradecemento a eles.